I'll be back. Que pasa, freaks? Xa é hora de que falemos de heroínas. Pero non só nos referimos a esas mulleres que nun universo pactado co espectador teñen uns superpoderes que lles fan estar por enriba do común dos mortais. Referímonos tamén a esas mulleres que, levadas ao límite, son capaces de facer cousas extraordinarias. Esas mulleres que despertan en nós un instinto de superación e valentía mentres as contemplamos dende a intimidade da nosa butaca. Uf, vime un pouco arriba, non? Hoxe falaremos de supermulleres. Escoller as nosas heroínas favoritas foi máis complicado que decidirse entre churrasco ou cocido. Despois de darlle moito a cachola, estas son as nosas favoritas. Imperator Furiosa. Prácticamente todo o mundo coñece a saga Mad Max, polo menos de oídas. A última entrega da saga, Fury Road, regalábanos unha das personaxes femininas con máis forza dos últimos tempos, Imperator Furiosa. Remember me? A pesar de sair soamente nun filme, tivo unha gran impronta no público. Por qué? Porque está disposta a facer o que sexa preciso para loitar por aquelo que ela considera xusto. Ben sexa ceibando ao harén de Immortal Joe, máximo tirano mega chungo, coma desafiando ao seu exército de kamikazes que van ata as trancas de Diesel 95. Pola súa determinación en todo o que fai, xa sexa conducir un camión ofensivamente grande, coma deixarte boneco cunha súa man. E polas súas pintas molonas. Ese outfit a base de graxa de motor e brazo steampunk. Corre Sarah Connor, te persigue el timón. Corre Sarah Connor, te persigue Terminator 2. Sarah Connor. Competir coa presenza escénica de Chuachi en modo T800 non é doado. Sen embargo, Sarah Connor foi quen de consolidarse como personaxe de maior peso nas primeiras entregas da saga Terminator. E non é para menos, que veña un maromo do futuro a matarte así polas boas, pois non é fácil de dixerir. Sen embargo, a nosa querida Sarah adáptase ás circunstancias, pasando de ser unha inocente camareira a unha muller de armas tomar. Sarah Connor leva sobre as súas costas o futuro da humanidade. Xa é complicado o estigma de ser a nai do Mesías, nai solteira. Imagina que aínda por riba sae gamberro como John Connor. Hasta la vista, baby. Hasta la vista, baby. As gafas escuras, os marcados e fibrosos bíceps e o atuendo militar configuran o look macarra definitivo que tanto nos gusta da Sarah Connor empoderada. E se falamos de supermulleres, non pode quedar atrás a raíña da ciencia ficción. Non, hostia, esa non. Referímonos a esta pedazo de muller, a Teniente Ripley. Este personaxe, interpretado por Sigourney Weaver, está considerado como un dos mellores personaxes da historia do cinema. O nomeamento da boa de Sigourney nos Oscars na categoría de mellor actriz polo seu traballo en Aliens, o regreso, supuxo un novo impulso ao xénero da ciencia ficción que ata ese momento estaba certamente infravalorado en Hollywood. Se hai algo que amamos da Teniente Ripley é a súa forza e a súa capacidade de superar o medo e enfrontarse a calquera cousa, xa sexa home, robot ou besta. Amámola porque, cando a cousa se despipota, toma o control da situación con man de ferro. Get away from her, you bitch! Amámola polo seu carácter revolucionario á hora de romper cos roles de xénero tradicionais.
un aquí manda a miña cona de toda a vida. Tamén vos digo, para Ripley, lidiar con machiruladas e pan comido en comparación a enfrontarse cun alien que ten unha sangue máis corrosiva que o orujo. This is Ripley, last survivor of the Nostromo. Signing off. É case imposible falar de todas as mulleres da pequena e gran pantalla que nos inspiraron. Por iso queremos compartir convosco este pequeno homenaxe a todas elas. Cantas sodes capaces de recoñecer? You and I have unfinished business. Bueno, freaks, seguro que algunha quedou atrás, así que non dubidedes en indicárnolo nos comentarios. Queremos saber tamén quen foi esa supermuller da ficción que mudou, aínda que sexa un chisco, a vosa forma de ver o mundo. Comentade que bo para o engagement este. Xa sabedes, se vos gusta, darlle a me gusta, compartide todas esas caralladas e unidevos ás nosas filas, freaks.